comeza Sitio Distinto de Verán con David Mejuto, o máis fresco do teu dial. Porque tú eres todo lo que quiero por ti, todo lo que hago lo hago por ti. Hola, moi bons días, aquí estou de novo con todos vos, como todos os días, en Sitio Distinto de Verán, no 106.8 do voso dial e tamén a través da rede, en radiolalín.com. Seguimos viaxando polos éxitos do verán, chegamos ao ano 1974, pero tamén temos unha entrevista con unha das bandas invitadas ao Centro da Vila, as actividades do Centro da Vila que empezan a partir deste fin de semana. Hoxe vamos a falar con Hilda Rock e Álvaro Lamas. En realidade, o nome é Irene Martín. Vamos empezar o programa escoitando precisamente un tema que les interpretan en directo. Singing in the cemetery, dream a little dream of me, saying night and kiss me, just hold me tight and tell me you miss me, while I'm alone and blue as can be, dream a little dream of me. Bueno, pois estamos escoitando, como non, a Hilda Rock e Álvaro Lamas. Bos días. Hola, bos días. Irene Martín é o teu nome. Aínda que o meu nome artístico é Hilda Rock. Hilda Rock é o nome artístico da banda. E Álvaro, que é o teu acompañante, claro. Álvaro Lamas, si, é o meu guitarrista, é un excomponente do grupo Limones, tocou cos Secretos en varios temas, e bueno, é archiconocido pola zona. Polo que vexo ten experiencia, se estuvo con Moita Limones, xa fai moito de Limones, non? Non sei se siguen todavía, creo que sí, algún piñiño ainda fan. O que pasa que teñen outra formación, unha distinta, pero sí, siguen. Bueno, Irene, podes nos contar a túa afición, como surxiu e como terminache tocando clásicos do soul nun escenario? Pois mira, eu nací nunha familia de artistas, a miña avoa era cantante lírico, o meu pai é baixista, e bueno, sempre estiven rodeada de músicos. Entón, inculcaronme moito a música negra, o soul, o rock and roll, e bueno, eu, fíxate que estudei peluquería estética, nada relacionado coa música, pero sempre cantei, entón sempre estiven ligada. E bueno, de repente, pois, ofreceume a oportunidade de dicir, oye, pois, montar un dúo musical, busquei un guitarrista, por sorte apareceu Álvaro, e dende entón. Sí, pois, a verdade é que tuveche sorte, non, dar con Álvaro, porque xa é veterano na guitarra e notase, vamos, nas súas interpretacións en directo. Ademais, é un gran maestro, aprendí moitísimo con ele, sigo aprendendo. Sí, é a única faceta musical que practicas, quero dicir, solo estás metida nun dúo, porque a maioría dos músicos interveñen en outras bandas. Varias cousas, sí. Eu, pois mira, teño este proxecto con Álvaro, fai uns meses empecé outro proxecto, que é unha banda de jazz, somos un quinteto, bueno, tamén estou aprendendo moito, porque o jazz, a verdade, que ten unha
unha dificultade maior que o rock and roll. Pois sí. Bueno, toco con músicos de Betanzos, movémonos pola zona Ferrol, Coruña. Pois eso, somos un quinteto de jazz e blues. Ti de onde eres, Irene? Eu son de Cabanas. De Cabanas, sí. Sí. Por eso, claro, a zona de influencia pues te pilla máis cerca, sí, Ferrol, a Ferrolterra, Coruña, tal, sí. Que vades a interpretar o día que veñades a Lalín, que é xa este fin de semana? Pois a Lalín levamos o noso rock and roll. Por exemplo, facemos temas clásicos de Elvis Presley, de Nancy Sinatra, e os máis actuales, pois, por exemplo, de Amy Winehouse ou Imelda May. Ou Imelda May. Escolles bastante ben. Escolles ti sola ou escolle tamén o guitarrista Álvaro? Pois a verdade é que escollo eu. A ver, Álvaro é moi fácil tocar con el, porque a min gustame unha canción e lle digo, imos montar esta. E el acepta. E me din, pois a ti te gusta, a min tamén. Bueno, pois é sufrido, Sí. porque o traballo do guitarrista, sin lugar a dúdas, Sí. neste tipo de música é complexo. Totalmente, Sí. E conoces algunha das bandas que ven a tocar a este centro da vila deste ano? Porque ti é a primeira vez que ves a Lalín a actuar, non? Sí, para min é a primeira vez. Imagino que Álvaro non, coa súa trayectoria, pero sí, a miña é a primeira vez. E non conoces as bandas como Rocarola ou... non conoces. Non coñezo ningunha. Non conoces ningunha. Non. Pero estás metido no circuito de grupos da Xunta de Galicia ou non? Non estás Non, acollida? tampouco. Non estás Non. acollida aí? E unha cousa que moitas veces lle pregunto aos músicos e dime que a maioría pois que non ten. Refiérome a asegurarse cando vas a sair a actuar. Como solucionas eso, Irene? Asegurarme en que sentido? Quero decir que ahora mismo estáse comentando nos medios de comunicación e en todos os sitios que están os inspectores de Facenda van polos pubs e exígenlle un seguro ao grupo e se non o ten o grupo exígenlle o dono do local. Ti como... Pois normalmente o dono do local o que dache de alta ten todo en regla. Normalmente. Sí, normalmente. O que pasa que, bueno, todo o mundo sabe que o mundo da música é un pouco sin asegurar, sí, por dicirlo de alguna maneira. Sí, sacrificado, digamos, por denominalo dunha maneira. Sí. E en canto aos cachés, porque, bueno, non sei se o sabes, pero vouche dicir que a semana pasada leín que un músico como mínimo posto o precio pola lei. Debe cobrar 114 euros. Quero dicir, un músico deste nivel, non? Xa non falo das grandes estrelas. Claro, un profesional que debe cobrar 114 por bolo. A ti que che parece? Hombre, a mí pareceme pouco, porque a verdade é que todos dicimos o mesmo. A música está mal pagada agora mesmo. Entón, claro, moitas veces non tocas en varios sitios, pois porque non poden chegar ao teu caché. Claro. Bueno, sempre ofreces algunha facilidade, pero sí que é verdade que, bueno, poñerlle un precio a todo o mundo, eso a mí non me parece correcto, non? Cada un ten o seu caché diferente. Exactamente, exactamente. Pero bueno, xa sabes, ti que andas por aí, que nos pubs e nos locales onde se pode actuar, o que che din é que a xente non ven. Sí, sí. O que a xente ten que consumir, pero iso, cando atopa xente que está neste mundo da música e sabe como funciona, dá o mesmo que veña xente ou que non veña, porque vanche pagar o que ti lles pidas e sen ningún problema, que son profesionais. Non conozco moitos desos sitios, Irene, pero a partir de agora fixareime un pouco. Son poucos, pero hainos. Algún hai, sí. É como das bruxas en Galicia, non? O mesmo. Non sabemos quenes son, pero a verlas hainas. E neste caso tamén, que hai locales que sí pagan. Bueno, por lo menos daste conta, despois da actuación, de que realmente a veces teñen que facer piruetas para poderlle pagar ao grupo. Sí, realmente as fan. Sí, e entonces nós o que deberíamos pedir desde aquí é que a maioría
dos locais que poidan acoller un concerto, inda que sexa do voso estilo, que non é tampouco tan escandaloso, nin rompe tanto no local, porque ao ser unha solista e un guitarra, pois, oye, prácticamente eso se pon en calquer sitio, non? Sí. O que lles temos que pedir é que cumplan a lei no sentido de asegurar ao músico e, ademais, pagarlle como mínimo o caché que marca a lei, que son 114 euros e que tal como ti dis, é moi pequeno, porque unha guitarra eléctrica ou un micrófono de calidade, pois xa costa moitísimo máis. Costa moitísimo diñeiro. Sí. Bueno, sí, dime, Irene. Nada, xa o equipo solo, xa Claro. que levas, é tremendo a inversión que faz. Claro, porque a maioría dos locales teñen un equipo de audio, pero un equipo adaptado ao local para poñer música e simplemente. Sí. Non todos teñen equipo de voces. Sí, o sea que tamén de vez en cando tens que cargar con el, vos. Sí. E pagalo, ademais, non? Sí, tamén, claro. Pois os equipos non están baratos agora mismo. Non, ademais o equipo ven con técnico de sonido. Claro. Outro traballador máis a quen hai que pagar. Outro traballador máis, eso mesmo. Bueno, Irene, cal é os vosos proxectos de futuro? Xa non digo o do concerto de Lalín ou outros que teñades pendentes, senón que proxectos de futuro tes ti? Sí, pois mira, eu estou traballando no meu disco, agora mesmo estamos compoñendo, e bueno, esperemos que nun ano poidan sair as cousas, e que a xente poda escoitar o noso traballo. E bueno, por ahora, polo que este verano, temos varios festivales, entre eles o Festival Varietés de Vilagarcía de Arousa, eu estou no Festival de Jazz de Betanzos, tamén o Festival de Lúas Cheas na Real, que de Pontedeume, que tócame cerca. Pois sí, porque... E bueno, sen parar. Sí, bueno, pois maravilloso, non? Hai que o brao é precisamente para eso, porque para traballar. Sí, é que no inverno xa a cousa complícase bastante. Sí. Bueno, Irene, pois eu só che podo pedir que convides a todos os ciudadanos de Lalín a que vos vayan a ver este fin de semana, que por certo é o 17, sí, o día 17, sábado 17, e é o mediodía, que é unha cousa que temos que aclarar, non? É sesión vermú a 1 da tarde, máis ou menos. Sesión vermú a 1 da tarde. Moi ben, pois invita a todo o mundo, Irene. Pois nada, somos Gilda Roque e Álvaro Lamas, se queredes escoitar o rockabilly e o rock and roll que temos, pois adiante, invitámosvos a escoitarnos. Bueno, pois ali estaremos, Irene. Moitas gracias por atendernos. Grazas a vos. E vémonos este fin de semana. Grazas. Gracias a ti, Irene, gracias. Moitas gracias.